O conto de hoxe, Chivos Chivóns, de Olalla González e Federico Fernández. É un conto moi divertido a partir dunha adaptación dun conto popular. Había unha vez tres chivos que vivían no alto dunha montaña. O chivo chivón pequeno, o chivo chivón mediano e o chivo chivón grande. O chivo chivón pequeno tiña unha chiva pequerrecha e uns cornos moi curtiños. O chivo chivón mediano tiña unha chiva nin grande nin pequena e uns cornos nin curtos nin longos. O chivo chivón grande tiña unha chiva grandona e uns cornos longos e revirados. Un día, os tres chivos chivóns baixaron da montaña. Na outra beira do río medraba unha herba moi moi verde, mais para chegar tiñan que cruzar unha ponte. Debaixo da ponte vivía un trasno terrible. Tiña os pés peludos, brazos de forzudo e o nariz cheo de verrugas. Tan malvado era que vixiaba noite e día e non deixaba pasar a ninguén pola ponte. Os chivos chivóns sabían do trasno, pero aquela herba parecía tan rica que decidiron enganalo e foron cara á ponte. Primeiro chegou o chivo chivón pequeno, coa chiva pequena e os cornos pequenos, facendo cos pezuños patín, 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 patín. Cando estaba chegando ao medio da ponte apareceu o trasno. Quen fai patín, patín, patín pola miña ponte? O chivo chivón pequeno. Voute comer! Ai, non, que aínda son pequeno. Agarda polo chivo chivón mediano, que está máis gordo ca min. O trasno, rañando na orella, dixo: Por aquí nunca pasou ninguén, pero co chivo chivón mediano comerei máis. Pasa, pasa. E o chivo chivón pequeno pasou a ponte. Logo chegou o chivo chivón mediano, coa chiva mediana e os cornos medianos, facendo cos pezuños patam, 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 patam. Quen fai patán, patán, patán pola miña ponte? O chivo chivón mediano. Voute comer! Ai non, que aínda son mediano. Agarda polo chivo chivón grande, que está moito máis gordo ca min. O trasno fungou. Agardarei entón por ese chivo chivón. Pasa, pasa. Despois chegou o chivo chivón grande, coa chiva grande e os cornos grandes, facendo cos pezuños patón, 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 patón. O trasno apareceu axiña. Quen fai patón, patón, patón pola miña ponte? O chivo chivón grande. Pois voute comer! Pois a ver se te atreves! O trasno comezou a brincar pola ponte, o chivo chivón grande baixou a cabeza, bufou e contra o trasno trucou. Tal escornada lle deu que o mandou por enriba do río e o trasno nunca máis volveu. O chivo chivón grande foi onda chivo chivón mediano e mailo chivo chivón pequeno. Comeron moita herba e convertéronse en tres chivos chivóns enormes. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Espero que vos gustara moito. Unha aperta.